deixarse. Este é un dos 4 audiovisuais de Lugo contar. Cambia, a campaña de promoción turística da provincia que a Deputación presentará esta semana no stand de Tour Galicia en Fitur. Porque creemos que é o mellor escaparate para facelo. É a feira turística de referencia no noso país, así como un encontro global para todos os profesionais do sector. A nosa provincia chegará a feira turística a través de 4 vídeos dedicados a cada un dos nosos xeodestinos, a Mariña, Ancares, Courel, Ribeira Sacra e Terrachá. Para que esta provincia deixe de ser, para moitos, unha gran desconhecida. Baixo o lema Lugo Cambia, o organismo provincial amosará os moitos mundos que ofrece o noso territorio, a diversidade e a oferta turística da que gozamos. Que nada ten que ver a beleza das praias da Mariña, co dos viñedos da Ribeira Sacra, co da montaña de Ancares ou Courel, ou co ríos e lagoas da Terrachá. Destacarase tamén como fomos capaces de evolucionar e innovar, mantendo sectores de referencia da historia que son hoxe signo da nosa identidade. Temos como, por exemplo, a viticultura heroica que en época de vendima na Ribeira Sacra convértese nun espectáculo para o visitante e coa que fomos quen de achegar o noso viño a países como Estados Unidos, Venezuela, Noruega ou Xapón. Ou como sabemos poñer en valor o noso rico pasado con citas como o Ar de Lucus. Como en Lugo sabemos adaptar aos novos tempos, ao século XXI, a nosa historia e tradición, facendo da mesma un importante recurso turístico e económico. En definitiva, amosar as sensacións que provocan un visitar e descubrir os mundos do noso Lugo e provincia. A campaña forma parte do Plan Integral de Turismo, no que traballa o equipo de goberno presente o completo no acto de presentación e que ten un claro obxectivo. Converter a Lugo nun destino turístico de referencia en España. Unha meta, sinalou Campos, que só se poderá acadar xerando sinerxias entre o sector público e privado e a implicación de todas as administracións. Thank you.